Federación Galega de Fútbol. Unidos polo fútbol galego.
A gran festa do fútbol galego viviuse en Riazor, como queremos que tamén se viva no evento desta noite o que lle damos a todos vostedes a benvida. Dende a organización lles pedimos desculpas polos problemas de aforo, solicitábase confirmación e parece que o interese espertado foi maior que as confirmacións recibidas. Aínda así, grazas a todos, e se algunha persoa quere seguir esta gala na parte de detrás deste escenario, a pantalla tamén se pode ver e poden estar máis cómodamente sentados. Grazas ás autoridades presentes, deportistas, clubs, directivos e entidades que colaboran nesta gala do fútbol galego, organizada pola Federación Galega en colaboración co programa Galicia en Goles. Comezamos xa dándolle a palabra ao concelleiro de Deportes de Santiago, Rafael Peña Vidal. Moi boa noite a todos e a todas. En primeiro lugar, gustaríame disculpar a ausencia do alcalde Martiño Noriega, así como do resto de portavoces de grupos municipais, dado que neste momento estáse a celebrar o pleno ordinario do mes de xullo que lle impide estar aquí. En segundo lugar, gustaríame darvos a benvida a Santiago, cidade que, como sabedes, acolle co mellor dos seus sorrisos a todos e a todas os que nos visitan, e máis aínda se falamos de deporte. Compostela é un concello que respira deporte en todas as súas categorías e formas e temos a honra de estar representados nas mellores ligas do mundo. O Santiago Futsal, que afrontará o ano que ven unha tempada máis en primeira división de fútbol sala masculino. Caracterízase ademais por ser un equipo que aposta polo deporte de base e por darlle oportunidade a xogadores novos do país. O Obradoiro, que tamén acadou o seu obxectivo de quedar un ano máis nunha das mellores ligas de baloncesto do mundo ACB. Un equipo que nos fixo sufrir e vibrar, pero que tamén nos fixo disfrutar este ano, ademais coa participación na Copa do Rei, onde saímos cun sabor amargo da derrota, pero moi doce co xogo amosado. E, como non, da Sociedade Deportiva Compostela, que, aínda que non poidamos velo na primeira división de fútbol como nos tiña acostumado hai anos, seguiremos apoiándolo na terceira división como picheleiros e picheleiras orgullosas do noso equipo. Mais non só iso, o noso concello tamén referencia noutros deportes, como o fútbol gaélico, e contamos con equipos de rugby, tenis de mesa e un longo etcétera que fai de Compostela unha cidade, como dicía antes, que respira deporte. Sen esquecernos de que a mellor futbolista do país e do Estado, unha das mellores do mundo, Vero Boquete, tamén é compostelana. Por iso me fai especial ilusión como concelleiro de deportes asistir a esta primeira gala do fútbol galego, que crea por primeira vez a Federación Galega de Fútbol. Creo que é un broche de ouro inmellorable para despedir a temporada 2015-2016. En terceiro e último lugar, non quero despedirme sen parabenizar a todos os que hoxe seredes galardoados. O Clube Deportivo Boiro, o Clube Deportivo Castro, o Vilalonga Clube de Fútbol, Betanzos, Soneira, Atlético Esqueirón e as Sociedades Deportivas Nogueira de Ramuín e Erizana. Tamén me gustaría recoñecer, como así se fará ao longo desta gala, o bo facer de clubes nas súas categorías de base. Apostar polo fútbol base en particular e polo deporte base en xeral é clave para que teñamos un deporte de calidade, non só no presente, senón tamén no futuro. Creo que é moi importante e non menospreciar os valores que ten a competitividade, pero creo que temos que facer unha profunda reflexión de como estamos a tratar o fútbol base, sobre todo no que ten que ver co comportamento e sobre todo no que ten que ser que todos os nenos e nenas poidan xogar ao fútbol sen ter a presión que a veces lle metemos dende fora. Noraboa, polo tanto, ao Vitoria Clube de Fútbol da Coruña, ao Galicia Caranza de Ferrol, ao Clube Deportivo Lugo, ao Ourense Clube de Fútbol, aos Salgueiriños Clube de Fútbol de Pontevedra, ao Valmillor de Nigrán e ao Bertamiráns de Ames, que tanto fan polo deporte base deste país. En especial, gustaríame parabenizar tamén a Santi Valladares, adestrador do Santiago Futsal, pola súa gran labor ao fronte do equipo, por levar toda unha vida adicado a este deporte. Xunto a él, noraboa tamén
a todos os que recibiredes ao longo desta tarde as distincións especiais pola vosa dedicación ao fútbol e ao deporte. Noraboa a todos, gracias á Federación pola iniciativa, e benvidos e benvidas a Compostela. Espero que disfrutedes desta gala do fútbol galego e que sexa a primeira de moitísimas máis. Moitas gracias a todos. Moitas grazas. Moitas grazas polas súas palabras. Ten agora a palabra o xefe de Servizo Provincial de Deportes da Xunta de Galicia na Coruña, Roberto García Fernández. Presidente da Federación Galega de Fútbol, Concello de Deportes, representantes dos clubes de fútbol, autoridades, deportistas, estimados galardoados, moi boas tardes. A Galicia que queremos depende tamén do seu deporte. Calquera sociedade que se prece de avanzada debe de mirar aos niveis de práctica de actividade física dos seus cidadáns, mirar cara a actividade dos seus asentes deportivos ou cara aos resultados acadados polos seus clubes e deportistas. Aínda que o sabedes, non está de máis lembrar para que a Xunta de Galicia, cos deportes colectivos e co fútbol en particular, son estratégicos polo gran potencial que ofrece a nosa comunidade que se insire no máis fondo da identidade galega. En concreto, esta Secretaría Xeral por Deporte síntese orgullosa que dentro dos programas Estrela que contempla, sexamos a única comunidade autónoma de España que cree na medida fundamental ofertada para todas as federacións deportivas galegas para apoiar sólida e eficazmente o deporte de base. Esta medida, como sabedes, refírese ao seguro deportivo gratuito de nenos de 6 a 16 anos. Medida que dá cobertura a máis de 100.000 deportistas da nosa comunidade, cunha cuantía superior a 1 millón de euros. A Secretaría Xeral por Deporte limítase a cumprir co seu cometido e non fai máis que acompañar aos verdadeiros responsables do deporte galego, que sodes os deportistas, os técnicos, os clubes e as federacións. Cumprimos, pois, coa nosa responsabilidade, pero, eso sí, sempre coa maior das ilusións, coa maior dedicación e co único obxectivo de axudar, no marco das nosas posibilidades e responsabilidades, aos nosos asentes deportivos. Remato, polo tanto, reiterando aos parabéns a todos os galardonados, como dixo o concelleiro de Deportes, pero tamén me quero recordar aos centos e miles de clubes, de deportistas, de xuntas directivas, de persoal auxiliar, corpos técnicos e empresas colaboradoras que día a día, que semana tras semana, que tempada tras tempada están na area, están no terreo de xogo e que non poden subir a recoller ningún galardón, pero, sin duda alguna, fan do deporte galego unha referencia, un sentimento e unha paixón polo que fan. Permítanme recoller unha frase do creador de Apple, Steve Jobs, que recolle perfectamente o que respira o deporte galego e o fútbol galego, que di o seguinte: a única forma de estar satisfeito é facer aquelo no que crees, que é un bo traballo, e a única maneira de facelo é amar aquelo que faz. Todo o fútbol galego o ama, non me cabe duda. Moitas gracias e que a próxima temporada volvades a ter as mesmas ilusións personais e colectivas. Moitas gracias e noraboa, presidente. Moitas grazas. E imos comezar coa entrega de premios, pero creo que alguén máis quería tomar a palabra. Perdón, que chego tarde, perdón. Hola, buenas tardes, que tal? Hola, Loreto, que tal? Hola, que tal? Boas tardes. Disculpademe, viña un pouco tarde pensando que iba a haber sitio. Que saibades todos que hai xente véndonos desde atrás.
Digo por vos, sobre todo, vale? Hai xente que está... Aí está de sorda atrás, un aplauso para vos. Gracias. Vou saudar para diante, aínda que nos ven desde alá. Está unha maravilla. Porque sabíamos que a familia do fútbol galego era grande, pero tanto non, Entonces, o presidente non contaba con isto, verdad, Rafael Louzán? Hai que mirar de facer ou levar isto a Baleidos ou a Riazor, sabes? Tino, presta as instalacións, levamos a gala a Riazor o día mismo que xoga a selección, é bo día para todo. Entregamos trofeos ali. Que maravilla, canto trofeo, verdad? Vas meter nun montón de gastos aos clubs. Quen gana con isto é Ikea, que agora hai que comprar estanterías. É unha honra, estou moi nervioso, porque non estou acostumbrado a falar diante de ídolos para mí, non? Eu cando era pequeno, igual que todos, igual que vos, os que sodes pequenos, sodes estrellas, pero cuidado, que ainda vos queda moito para ser máis, como os que reciben os premios hoxe. Eu tamén, cando era rapaz, quería xogar un partido da selección galega contra Venezuela. Que partidazo, É casi é moi bo partido, casi tanto como a filla da Mancio Ortega, máis ou menos agora que divorciouse. E estamos aí partidazo. Como xogamos? Poderíamos estar na Eurocopa tranquilamente. Íbamos a apretar a Portugal, vistes Irlandia, non? Se vemos aí a Lucas Aspas e a José Lu ali diante, mi madriña, quen llos dará a Portugal. Bueno, o que vos decía eu de pequeno, supoño que igual que todos e todas as que estades aquí, soñaba con ser futbolista. Eu empecé no fútbol sala, hasta que lle rompín dúas lámparas a miña nai, máis un aparador, e daquela xa me botou para xocar á calle. Xa botoume da sala e empecé a xogar no pasillo. Tamén, cando empezas de pequeno, quero dicir, mola xogar ao fútbol sala ou mola xogar na casa, pero a mí molaba xogar con tacos. E cando me compraron as primeiras tacos de aluminio, como lle puxen o parqué a meus pais tamén, unha maiña do ceo. Porque daquela non había como a hoxe. Hoxe tes campos de erva artificial, os chavales de 12 anos. Eu cando empecé a xogar nun cruce de carreteras, que decía, había a carretera da Diputación, que estaba bastante mellor asfaltada que a do Ayuntamiento, sendo os dous do mesmo partido. E... Gracias. Vamos rápido, que senón non acabamos hoxe, Non paredes moito. Non paredes moito. Estaba mellor e había como un cruce de carreteras e poñamos uns jerseis e despa un lado, para coche! E non valía mover, sabes? Decías o coche, paraba o balón o que eu tuvera, para entrenar o control era moi bo que viñera coche. Despois había aquelas reglas como de non vale furar, que supoño que en Brasil non a tiñan, porque Roberto Carlos, vai, por Dios bendito, non? Era un pedazo de besta. Claro, era outra época. E, por exemplo, aquela outra norma que había de el que la tira va por ella. Acordades ustedes? Que había aquí, nos íbamos ás hortas dos veciños. Canto me acordei eu el que la tira va por ella o día do penalti da semifinal da Champions de Sergio Ramos. Ojalá lle fixeran ir por ela, macho. Ai, Dios mío, querido. Porque unha cousa é tiralo ao pau como este ano, pero de aquel ainda están buscando os da NASA. Entón, como vos decía, quixen ser futbolista, intenteino. A verdade, con moita ansia. O que pasa é que eu non era de correr, entón dixeronme, séntate. E o fútbol sentado tampouco. E o único tatuaxe que tiña era o de Nike no cu do pantalón, de estar sentado no banquillo. Van pasando os anos e daste conta de que non vales, ainda que eu intenteino. Eu todo o que aportei ao fútbol foi sendo central de balonmano. Xoguei ao balonmano toda a vida. Eu quería ser futbolista, pero despois xoguei ao balonmano. E o que nos pasa aos maiores cando non saímos futbolistas, queremos que os fillos sexan. Eu, o meu fillo, o primeiro que fixen é, xa estou facendo tatuajes, ten 3 anos, e estou facendo peinado tamén para o lado, vale? Estou invertindo pasta en gomina, eso sí. Tamén me din conta que non valía para futbolista cando un grande deste deporte, que era David Vidal, veo un programa no que estaba eu e díxome, ti eres moi guapo de cara, pero de corpo pareces un bidón.
E entón deciden deixalo. Despois seguimos. Era así algo só para saudalos, vale? Despois continuamos, tampouco quero enredar moito, porque temos unha chea de premios que dar. Unha última cousa, que nos vai axudar a todos, vale? Ti sorrisme e eu xa me emociono. Os que vos dan os premios, por favor, espero que, como xa sabíades que erades vos, tuverades ensayado o discurso. Que nadie se me líe, vale? Porque a nós os actores tamén nos dan premios destes, liámonos e non sabemos ni o que decimos. Non liarse, nadie que veña e que veña co rollo de, bueno, gracias por el premio, son 90 minutos, o el fútbol é fútbol, el premio é un premio, e frases destas no. Dedicado yo á familia, aos fillos, ás mulleres, á xente que está na casa, esperando por vos e que aguanta todo o que está alrededor dos que nos gusta o fútbol. Nada máis. Vémonos dentro un pouco. Falaba Touriñán de cando él era pequeno, de como lle gustaba xogar o fútbol. Pois por ese fútbol base imos comezar esta entrega de premios polas distincións o fútbol base, porque sen ese fútbol, o fútbol de elite non existiría. Son trofeos como recoñecemento o seu traballo de promoción do fútbol base galego. E para esta entrega solicitamos a presenza neste escenario do Concelleiro de Deportes de Santiago, Rafael Peña, e o presidente da Federación Galega de Fútbol, don Rafael Louzán. O primeiro premio na Delegación Territorial de Santiago é pro Bertamiráns. Recolle Rafael Budiño Rei, o presidente do club. Entrega Rafael. Non está Bertamiráns? Grazas. Enhoraboa. O segundo galardón que entregamos na Delegación de Ourense, o Pabillón Ourense, recolle Juan Francisco López Rodríguez, presidente do club. Agradecemos a colaboración do Concelleiro, solicitamos que veña tamén ao escenario o xefe do Servicio Provincial de Deportes da Coruña para facer entrega do outro galardón na Delegación Territorial de Ourense, o Ourense Club de Fútbol Sociedade Anónima Deportiva. Recolle Camilo Manuel Díaz Fernández, presidente do club. Outro dos premiados na Delegación de Lugo, o Club Deportivo Lugo. Recolle Constantino Saqués Pereira, presidente do club. Agradecemos a Roberto García a súa colaboración e solicitamos a presenza de Borja Ubiña, membro da Secretaría Técnica do Real Club Celta. Na Delegación Territorial de Pontevedra, o premio é pro Salgueiriños. Recolle Carlos Menéndez Ogando, presidente do club.
E na Delegación Territorial de Vigo o premio é pro Valmiñor de Nigrán. Recolle Juan Francisco Díaz Arnau, presidente. Grazas, Borja Ubiña, pola túa participación. Solicitamos tamén que nos acompañe Tino Fernández, o presidente do Deportivo. Pola Delegación Territorial de Ferrol, o premio é pro Club Galicia Caranza. Recolle José Luis Gómez Covelo, presidente. E pola Coruña, pola Delegación Territorial da Coruña, o premio é pro Victoria Club de Fútbol. Recolle Juan Carlos Vázquez Veras, presidente do club. Como ven, hai un premio por Delegación Territorial, excepto en Ourense, na que comparten distinción dous clubs. Os premiados son os clubs que máis licenzas ou maior número de equipos teñen nesa delegación. E de todos eles, o Vitoria é o que máis ten, tanto número de equipos, 33, como de licenzas. Por iso, Juan Vázquez, se queres decir unhas palabras en representación de todo o fútbol base. Boa noite. Hai xa moito tempo, moito de verdade, un grupo de amigos que, apasionados polo fútbol e que estábamos ligados de alguna maneira, uns dunha forma e outros doutra, ao Vitoria Club de Fútbol iniciamos un ilusionante proxecto. Esa ilusión e o roce diario fraguou o que é agora unha relación de amizade. Unha relación de amizade que evidentemente traspasa xa o mero ámbito futbolístico. Por eso, quero agradecer a xente que iniciou este proxecto comigo, quero agradecerlle e recoñecerlle esa labor. Co decurso do tempo foise ligando moita máis xente, agora tamén amigos, e que construímos o que é o Vitoria Club de Fútbol, unha entidade de fútbol base que compite dignamente co mellor do fútbol base galego. Esta historia podía traspasarse ou asimilarse ao resto dos clubs que hoxe me acompañan neste recibimento do premio, non? Así como tamén os centos de clubs galegos que abren diariamente as súas portas e que permiten que milleiros e milleiros de nenos, e agora tamén nenas do que nos felicitamos, poidan disfrutar do seu deporte apasionante, como neste caso é o fútbol. Para eles, por favor, pido un forte aplauso. Como toca ser breve, porque se pode dilatar en exceso esta gala, quería tamén agradecer e felicitar, sobre todo felicitar ás persoas que van a ser recoñecidas a súa labor ou a súa trayectoria no mundo do fútbol. Facéndome un pouco eco do lema da Federación Unidos polo Mundo do Fútbol, está claro que sin todos vós e sin todos nós isto non sería viable. Felicidades e moitas grazas. Grazas a todos. Poden retirarse. Foto de familia. Yo no tengo premio.
Acabamos de ver unha mostra do rico, variado e bo fútbol galego que temos e moitos de vos estades aquí representados esta noite. Imos agora coa entrega dos premios Galicia en Goles, o programa da Radio Galega referencia do fútbol en Galicia. Os premios son outorgados pola suma das puntuacións realizadas polos profesionais da radio pública durante toda a temporada. Comezamos co mellor xogador do Celta. O premio foi para Pablo Otucu Hernández. Pablo Hernández está disputando a Copa América Centenario con Chile, clasificado pros cuartos de final que xogará domingo ante México, polo que recolle o premio Borja Ubiña, exxogador e capitán do Celta, actual membro da Secretaría Técnica do club. Entrega Pacho Oliveira, seleccionador galego de fútbol e comentarista dos partidos do Celta de Galicia en Goles. Non te podo ter aquí unha xornalista, non pode ter a un futbolista ou exfutbolista preto sen facerlle unha pregunta. Bueno, como van esas fichases no Celta? Podes avanzarnos algo? Vai haber unha fichase pronto? Está moi parado, o mercado está moi parado. Hai Eurocopa, hai que ir pouco a pouco. Pero está avanzado algo ou non? A ver, danos, próximamente haberá noticias? Felipe. Moi ben, pasa a palabra que dis. Sí. Moitas grazas. Bueno, gracias. O mellor xogador do Deportivo é Lucas Pérez. Entrega Xoán Galán, xefe de deportes da Radio Galega e director do programa Galicia en Goles fin de semana. Recolle Tino Fernández, presidente do Deportivo. Lucas marcou 17 goles, 10 asistencias e a súa calidade non pasa desapercibida. Hai moitas ofertas por el, aínda que o Deportivo está facendo un esforzo para que quede. Pensas que conseguirá quedar? Seguiremos disfrutando del na Coruña? Ese é o noso objetivo. O noso objetivo é que a vindeira tempada isto poda recoller o Lucas personalmente. Con eso está todo dito. Está próximo? Bueno, eso xa veremos. O mercado está empezando, xa o dixo Borja, ainda queda moito. Pero, bueno, o noso desexo e o noso interés e o noso esforzo vai encaminado a que Lucas siga no Deportivo moitos anos. Moitas grazas. O premio o mellor xogador do Lugo é para Fernando Seoane. Entrega Ramiro Sorbet, exxogador do Club Deportivo Lugo e comentarista dos partidos do Lugo no programa Galicia en Goles. Excelente a temporada do centrocampista do Lugo. Bueno, a pregunta un pouco obrigada, quedastes aí ás portas desa fase de ascenso, o ano que ven será ese objetivo? Bueno, sabemos que a segunda división é moi complicada, este ano estuvemos cerca, pero nos momentos claves fallamos, e bueno, agora vai empezar outra temporada máis e vamos a ir a por todas, pero bueno, sabendo que é complicado e o objetivo principal é a permanencia, vamos. Moitas grazas. Gracias. Noraboa. O mellor xogador de segunda B foi Borja Domínguez, do Racing de Ferrol. Entrega o premio José Ángel Salgado Peli, adestrador e comentarista dos partidos do Racing de Ferrol. Gran temporada
Gran temporada, amargo final. Non sei un pouco que obxectivos te marcas ti para a próxima. Pues seguir disfrutando del fútbol, seguir mejorando y esperemos que vengan, ojalá vengan premios así como estes año tras año. O por lo menos algún año más. Moitas grazas, enhoraboa. Imos co premio máximo goleador de Segunda B, o trofeo Antonio Tarrío, que recae en José Luis Gómez Joselu, do Racing de Ferrol. Recolle Juan Carlos Fernández, director deportivo do Racing, e entrega Luis Tarrío, irmán do falecido Antonio Tarrío, que fora xogador do Club Deportivo Lugo, Club Deportivo Ourense e Racing de Ferrol, entre outros. Joselu marcou nada menos que 20 goles. Pero contanos, vai haber moitos trocos, vai haber moitas novidades no Racing o próximo ano? Bueno, parezco Joselu, pero non o son, non? Non. Bueno, Xa decimos... como di Borja, como no momento estamos empezando, pero bueno, a ver, nós queremos ir con gran parte do plantel, porque a verdade é que o fixeron moi ben, levan anos facendo ben, sería un premio para eles e para nós, non? Ben, pois moitas grazas, Noraba, por este premio e as mellor da sorte pro ano que ven. O premio mellor colexiado de terceira é para Xavier Rodríguez Campos. Entrega Xulián Suárez Fuentes, analista arbitral de Galicia en Goles. Unhas verbas non nos vas dedicar, polo menos saber que tal se portan os nosos futbolistas, porque calidad teñen, pero non sei se se portaron ben, se che puseron as cousas difíciles. Nada, moitas veces os futbolistas portanse bastante mellor que a min. En terceira división somos todos unha pequena gran familia e ao final futbolistas e árbitros estamos moito máis unidos dos que a veces parece. Moitas gracias. Grazas, enhoraboa. O mellor xogador de terceira foi Marcos Gómez do Silva. Entrega Victoria Mosquera, directora comercial de Xacovisión, empresa que comercializa a publicidade da Radio Galega. Noraboa tamén por este premio, non sei que nos podes contar pois, dos teus obxectivos de cara a esta temporada que ven. Bueno, o primeiro que en terceira non está tan parado o mercado, eu, xa renovei esta semana, co cual, moi orgulloso de poder continuar un ano máis no Silva. Sinto moito pola miña moza que está ali, que terá que aguantar un ano máis. Sobre todo, agradecerlle tamén aos meus pais que pudieron vir hoxe despois do traballo. Agradecerlles pois esta oportunidade que me dades de recibir este premio e agradecerlles que estiveran sempre apoiándome que ao final, cando un se vai facendo maior, o que de verdade importa, sobre todo para os nenos que están hoxe aquí, que os pais estén con eles e non lles metan presión, que disfruten. Moitas grazas, noraboa dobre pola renovación e o premio. E o máximo goleador de terceira división é Marcos Yáñez Changui, do Ribadumia. Entrega Jesús Baleato, adestrador do Dubra e comentarista da Radio Galega.
con 39 anos e volves repetir como máximo goleador da categoría con 24 goles esta temporada. Repetirás tamén o ano que ven? Bueno, intentarase. A verdade é que quero agradecerlle este premio en primer lugar á miña muller, á miña nena e despois a todos os meus compañeros de Ribadumia. Sin eles isto non podría ser posible. Directivos, corpo técnico, toda a familia que formamos esta gran Ribadumia e a ver se por ano podemos estar aquí de novo. E cal é o segredo para seguir así en forma? Ilusión. A verdade é que ilusión por querer xogar, por seguir competíndote e por exixirte cada día máis. Iso creo que é o gran segredo. Moitas grazas. Gracias a vos. Noraboa, ilusión dende nenos ata xogadores que estiveron na elite, eso é o máis importante. Imos agora co premio o mellor porteiro de terceira, que recaeu en Enrique Reguero, do Boiro. Entrega Luis García, adestrador e comentarista do Galicia en Goles. Desde logo, ti contribuíche a ese maravilloso ascenso a segunda B. Non sei como viviche ainda asimilando ou xa comente posta nesa próxima temporada. Bueno, fue una temporada bonita que al final pudimos culminar con ese ascenso soñado y bueno, desde aquí dar las gracias sobre todo a mi novia, Gema, por acompañarme cada domingo a hacer kilómetros por Galicia y poder disfrutar de lo que me gusta, que es el fútbol, y luego a la directiva, a David, a Sito, a Lemos, por contar conmigo. Y bueno, yo muy agradecido, se lo dedico a mi equipo, al cual hemos hecho un gran trabajo este año y bueno, yo creo que toda Galicia ha podido ver que el Boiro ha hecho un año y ha merecido este ascenso como el que más. Así que va para todos. Gracias. Gracias. Noraboa. E rematamos co premio a Deportividade, o trofeo Quinocho, que por segundo ano consecutivo é pro Deportivo B, Sociedade Anónima Deportiva. Recolle Manu Mosquera en representación do Deportivo. Entrega Roberto Carlos Carballo, director do programa Galicia en Goles Diario. O segundo ano, que o premio vai para o Deportivo B, pero o terceiro ano consecutivo que ti o recolles. Que lles dis, que faz para que os teus xogadores teñan este merecemento? Realmente este premio es para ellos. Yo estoy muy orgulloso de estos jugadores porque reconocen el talante del espíritu de la competición. Para mí es lo más importante y eso no merma nuestros objetivos. Y respetamos la figura del árbitro, que para nosotros es sagrado. Es juez y nosotros a lo nuestro tienen más concentración y al cabo del año jugamos más partidos con 11. Eso es una realidad. Moi ben, moitas grazas. Noraboa. A deportividade, un dos valores Perdona, Loreto. que non sei se ti no, defendías. Ides ben, ides bastante rápido, está amena a cousa, verdad? Está ben que non lles deixes falar a todos, eso é importante tamén. Foi bonito, os futbolistas dedicaron ás mulleres, aos pais, todo eso, e Manuel aos árbitros, que bonito, verdad? Cando hai amor, a verdad que é unha cousa moi bonita, é un pelota de carallo, macho. Ben, non me extraña que recolla trofeos todos os anos, así. Eu estou aquí para ir facendo como a publicidade, non? Nos programas de televisión. Seguía contando cosas de cando era pequeno e, sobre todo, eu recordo que como se escollía a xente para xogar en cada posto. Quer dizer, os postos e as persoas xa van, cada un vai ao seu sitio por selección natural, polo menos na miña pandilla. Supoño que na vosa non sei agora como se fai, pero na nosa, por exemplo, o que era pequeno iba de lateral. Isto non pasa agora, non? Os pequenos normalmente de laterales. E se non eran guapos, de lateral, pero xa directamente, non?
porque se eres un pouco guapo ibas de interior, no? Canto máis adiante, poñíanse un pouco máis guapos, despois, por exemplo, de porteiro na miña época, os que estaban un pouco gordos, que... Pero non por demérito deportivo, é porque ocupas máis na portería tamén, A mí non me tocou casi nunca quedarme de porteiro. Despois, no medio campo, iban os grandes, no centro, os centrales, os mediocentros, e despois os guapos iban xa pa Zara e Pull&Bear. Os da miña generación todos, Despois, hai cousas que che quedan para sempre. Quero dicir, eu ainda estou a tempo de ser futbolista. Mira, Changi ten 39 e eu teño 36 e ainda estou para dar 3 anos de bo fútbol, Rafael, no Ribadumia, sin problema ningún, vale? Teño libres os sábados. Traballo miércoles en Land Rover, non vou entrar o miércoles, pero o viernes podo ir tirar os penaltis. Ben, fan falta 22 para conformar unha plantilla, presidente. Quero dicir, o que vai de 22 e non xoja nunca tamén é importante, non? Quen lle diría a Pleticosa que vai xojar algo este ano? Podía estar eu. Joderonse os outros e daquela foi un problema, pero imagínate levarme a min por España. Farlle un favor a un gallego. Bueno, estás contratando xente de fora, é bo tamén. É bo, eso é importante. Seguía dicindo que a xente, que te das de conta de onde é cada un. Por exemplo, os porteiros é moi fácil, o resto de toda a vida queda xa cousa de porteiro. Porteiro de entrada é vago xa, porque é o que non lle gusta correr. Eu valdría para porteiro, por exemplo. E despois a min, por exemplo, dame moita pena os porteiros, porque eu cando os vía salir ao campo, cando era eu pequeno, víos salir ao campo, e dixen, joder, mira, é o único que non lle traen toalla para ducharse. Porque é o único que salía ca toalliña, verdad? Ali, e o problema de todo, que seguro que os porteiros din, o problema, o que máis nos fastidia aos porteiros é o sol, por eso da gorra. Eu creo que son os mocos. Un porteiro, se ten un moco, pero non un moco de, como fan os futbolistas todos, ou como facedes. Sabes, que parece que esperades a que enfoca a cámara para facer. Queda precioso eso. Facer así, primeiro faz así, eso é precioso, pero o porteiro se che queda aí clavado, dixo ao lateral, ven! Ao lateral, na verdad, é un problema, É un problema, porque os porteros non quitan os guantes para nada, eu velos entrar, salir do campo, nunca lle vin a un porteiro quitar os guantes. Non sei como fai para ir ao baño, pero nunca lle vi. O lateral vai de lateral porque normalmente son os máis rápidos, os que no colegio agora chaman, estes que cando éramos nos era o que non lle para o cu, agora chamanlles, como é? Hiperativos, correcto. Eses son os laterales, por eso lles poñen as rayas para que dixan, tipo la raya, ras. De riba a baixo e no fondo poñen unha cruzada para que sepa, cando chegue aí dou para atrás. Eso é o lateral, o interior, despois os do mediocampo, de lateral, e sábelo, por exemplo, cando eres maior, eu teño amigos que foron laterales no fútbol, e é moi fácil de saber cando vas ao baño de homes. Non sei, chicas, vos non sei se estuvestes alguna vez nun baño de homes, que hai baños de pegar na parede. Eses non valen para sentarse, son só para estar de pé. E normalmente hai 3. E ti sabes cando un foi lateral, cando sempre se vai ao da beira, sabes? Ti dir, vai alá, lateral dereito. Vas alá, lateral esquerdo. Ven o medio centro, me cagan a vida. Medio centro, colle medio. Medio centro, normalmente cando son maiores, sempre foron repartidores de xogo, sempre foron os políticos, alcaldes, concejales. Medio centros acabarán sendo alcaldes e concejales. E despois os delanteros, aí está. Todo o mundo cando é pequeno, pois soña con marcar o gol dunha final, soña con eso. Todo Dios quere ser delantero. Pero non vale todo o mundo. Quer dizer, primeiro hai que ter pelo para peinarse, xo dixen antes, cartos para gomina, e despois os delanteros son tipos que de maiores, aínda que vayan cumplindo anos, teñen roupa que hai veces que para quitala teñen que chamar aos bomberos para escarcelalos, sabedes? No, este rollo super ceñido. Son os que teñen os mellores coches. Son os que marcan no campo e marcan fora. Son os que gastan máis diñeiro en gomina. Son os triunfadores, non? E despois estaban os árbitros. Pero eso contámoslo despois, sí, ti. Despois con todos os árbitros, veña.
Antes de falar dos árbitros, estaba falando dos triunfadores. Con eses premios imos agora, coa entrega de trofeos, os campións de Liga. Comezamos polo campión de Terceira División Nacional de Fútbol Sala. O premio é pro Pazos de Borbén. Recolle Manuel Ferreira San Miguel, o presidente, e entrega Luis Serantes Álvarez, tesoureiro da Federación Galega de Fútbol. O campeón de Segunda División Nacional Feminina de Fútbol é a Federación Viguesa de Peñas Recreativas El Olivo. Entrega Arantxa Ruiz, directiva da Federación, e recolle Juan Carlos Padín Nieto, secretario xeral do club. Noraboa. O campeón de Primeira División Feminina Galega foi o Atlántida Matamá. Entrega Fernando Iglesias Figueroa, directivo da Federación Galega de Fútbol, e recolle Cristian González, presidente do club. O campeón de Segunda División Feminina Galega foi o Vitoria, do Grupo 1. Recolle Angie Nogueira, capitana do equipo. Entrega Javier García Vázquez, vicepresidente da Federación Galega de Fútbol. Cambiamos, se fai entrega a Mancio Varela, directivo tamén da Federación Galega de Fútbol. O campeón de Segunda División Feminina Galega no Grupo 2 foi o Portonovo. Entrega a Manuel Lores Buezas, directivo da Federación Galega de Fútbol, e recolle Lucía Otero, capitana do equipo. Imos cos campións de Primeira Galicia. No Grupo 1, o campión foi o Betanzos. Entrega Juan Luis Villamizar Méndez, vicepresidente da Federación Galega de Fútbol, e recolle Andrés Andrade, adestrador do equipo. Continúe con nós, así nos axuda tamén a entrega de premios.
No grupo 2, o campeón de Primeira Galicia foi o Soneira. Entrega a Pablo Pereiro, xerente do Real Club Deportivo, e recolle Francisco Miñones, capitán do equipo. O campeón foi o Atlético Escairón. Entrega Carlos Méndez Moreira, vicepresidente da Federación Galega, e recolle Óscar López, secretario do club. No grupo 4, o campeón foi a Sociedade Deportiva Nogueira de Ramuín. Recolle Raúl Soto, presidente do club, e entrega José Manuel Fernández Cid, vicepresidente da Federación Galega de Fútbol. No grupo 5, o campeón de Primeira Galicia foi o Erizana. Recolle Manuel Ramón Goce, presidente do club, e entrega Javier García Vázquez, vicepresidente da Federación Galega de Fútbol. Agora co campeón de Preferente Galicia Sur. O gañador foi o Vilalonga. Recolle Lorena González, presidenta do club. Entrega a Mancio Varela, directivo da Federación Galega de Fútbol. Nótase esa presenza, ese apoio de Vilalonga. O campeón de Preferente Galicia Norte foi o Castro. Recolle Xosé Ramón Vega, presidente do club, e entrega Tino Saqués, presidente do Club Deportivo Lugo. Os campións de Preferente Galicia Norte e o campión de Preferente Galicia Sur enfrontáronse entre eles. E o gañador do campión de Preferente de Galicia foi o Vilalonga. Recolle Lorena González, presidenta do club, e entrega José Manuel Fernández Rodríguez, directivo da Federación Galega de Fútbol.
Finalizamos esta entrega de premios dos campións. O campeón de terceira, que como ben saben foi o Boiro. Recolle David Places, presidente do club, entrega Rafael Louzán Aval e Tino Fernández, presidente do Real Club Deportivo. O Boiro non só foi campeón, senón que logrou o 29 de maio o ascenso a Segunda B, algo inédito nos seus 50 anos de historia. O presidente, despois deste feito histórico, que de nos contar como viviu. Si, no, eu son de poucas palabras. Eu pensei que Changui hoxe me iba a facer así tamén, como fixo ali en Barraña, pero hoxe non fixo. Pero, independientemente deso, vou dicir unha cousa. Nos, este ano, fixemos unha gran temporada, e todo foi mérito tanto do corpo técnico como da familia de xogadores que nós tuvemos, porque realmente eran como unha familia, a única forma de conseguir os objetivos. E vou dicir outra cousa máis. Hai un pequeno problema, que a continuidade de Lemos non un acordo entre nós, sino un acordo laboral. Si Lemos non sigue entrenando o Boiro, David Places tampouco, vaise para a casa. Entonces esperemos que todo se solucione e que todo se arregle. Eu vou facer todo o posible e todo o que estea na miña man. Pero ese home ten que seguir entrenando o Boiro porque o merece, porque realmente ele foi o artífice de que o Boiro este en Segunda B. Moitas gracias. Moitas grazas, señora Boa. Grazas tamén aos directivos pola súa participación nesta entrega. Sinto, que acabamos os campións xa... No, vai bastante ben, vai Para ti bastante de campión rápido. non había. Faltavos algún premio, podes entregar un premio ao mellor club galego fundado por non galegos, pero de fillos de migrantes galegos, ou mellor gol en propia meta. Eso non hai. Mellor Q. O mellor Q sería guai, nas barreras. Sacar unha foto e a final de ano, mellor Q. E o xurado, quen sería o xurado? O xurado podía ser eu, tranquilamente. Iba a dicir entendo de Qs, pero é mentira, Xa acabo, porque ides moi ben. A min traeme como especialista en gala, sin rollo de artisteo, ides estupendamente. Señor conselleiro, moi ben. Señor concelleiro, moi ben. Estades aí tamén algún fichaje de última hora? Estamos aí en campaña, ainda non sabemos nada, non? Pero todo ben, a campaña está indo ben, todo. Todo ben, vale. Moi ben. Non vas contar nada dos fichajes, Tino? Seguro? O Viña, onde está? Xa sabedes algo e non queredes contar. Non queredes contar, pero xa sabedes. Eu xa sei. Eu tampouco vou contar. Xa marchou o Loreto. Como os decía, o fútbol é maravilloso. O fútbol é maravilloso. A verdade é que tens que estar orgulloso, é un deporte fantástico. Por eso tanta xente o practica, quero dicir, é o deporte rei por algo. Desde que somos cativos todos temos como ídolos futbolistas. Por un montón de cousas da vida, na vida normal. Por exemplo, hai cousas que fan os futbolistas que non repetimos na vida, as celebracións. Sabes, ainda que non teñas nada, hai celebracións de futbolistas, eso que fai Cristiano Ronaldo. Nunca fixestes eso? Pero por aprobar ou por algo que salven da vida, aquelo de o do bebé, que se ve que poucos bebés colleron no colo os futbolistas, porque se lle fases un bebé, mángalo para sabe Dios a donde, Ou aquelo da... Eu a peor celebración que vin na vida, non sei se vos acordades vos de Ronaldo, non Cristiano, outro. O gordo, que non era porteiro, pero era gordo.
Acordades vos daquelo que fixo da cucaracha? Como podes marcar un gol no Bernabéu diante de 100.000 personas e facer esa mierda? Home, pensá algo, non? Pensá algo. Era bonito aquel do Can, que iban e mexaban no córner. Bonito. O de sacarlle lustre á bota, precioso. Todas esas cousas son moi bonitas. Eu tuve un... Teño aí unha camiseta, deixa unha camiseta, que tamén había unha celebración. Había unha celebración preciosa. Que bonita a camiseta da Selección Galega de Fútbol, eh? Noraboa, Federación. Un aplauso para a Federación Galega de Fútbol. Esperemos que dentro dun ano volvamos a estar vendo a selección. Los niños entraban ahora. Estou na poñendo, non quitando a señora. Tengo que o chip revirado. Está guai que agora as camisetas modernas fan as que ciñen. Dades vos de conta, non? Pois, eu... Con aquela Eurocopa, está aí, a primeira Eurocopa que gañou España, que, claro, había xente que sí, gustaba o fútbol ou non, pero na miña casa, por exemplo, eu tiña un tío que lle daba igual a Eurocopa ou non, pero empezou a ganar España e empezou a facer, a entender de fútbol. É como a todos os deportes. Empeza a ganar Fernando Alonso e todo Dios entende de Kers, de grip e de todas estas caralladas. Nadal, todos sabemos de revés, le rompió el servicio, e pues terá que chamar un albañil para repararlo, este tipo de cousas. E cando a primeira Eurocopa, que se lle preguntas a meu tío antes de empezar a Eurocopa quen era Torres, decía chico un coñá. E despois foi o que marcou o gol na final. Pois aquel día, donde son eu, a taberna dá unha plaza e non medio hai un cruceiro. E de ver a xente do fútbol, marcou Torres e el saliu para fora. Claro, nadie se enterou. El saliu para fora envenenado e colleu a camisa que tiña unha camisa de franela de cuadros e fixo isto que facían os futbolistas. Con tan mala suerte que fixo a avioneta contra o cruceiro. Non, pero ca cabeza. Non é broma, Meteulle un cabezazo ao cruceiro. Vos, o cruceiro, sois todos de aquí, non? Hai gente de fuera. Manuel, el cruceiro sabes lo que es, non? El cruceiro es como así un pivote de piedra con una cruz enriba. Por eso le llaman cruceiro, ¿vale? Es de granito. Si alguén non sabe, por favor, preguntarme, E entonces el petoulle, pero forte, como o gol de Puyol no Mundial. Bum, zumboulle e empezou o cruceiro. Vou que non vou. Vou que non vou. E claro, e saliu todo Dios, e estaba Titi, porque non lle por botar a man, porque non sabes encima de quen iba a caer. E a preocupación de todo o mundo era saber de que lado caía. E tuvo a mala suerte de caer do lado do Cristo, non? Que o pobre non pudo nin botar a armar, me cago. No. Vos imaginadevos o cruceiro. Dun lado está o Cristo, escarallou os dentes todos o Cristo. Pero do outro lado, baixaba a Virgen en modo buceador. Foi espectacular. Foi espectacular, das mellores celebracións que recordo. No, que temos prisa. O árbitros, que están aquí, os árbitros. Os árbitros. Eu veño de negro en homenaxe a vos. Non é fácil, vale? Cando éramos rapaces, a verdade que nadie quería ser árbitro porque ti ves eso na televisión e diste, imagínate na casa, mamá, quero ser árbitro. E dixela, pa que? Pa que se acorden de min toda a semana ou que queres? Pero eu doulles o seu valor. Esa é a filosofía, quero dicir, son parte do xogo, son parte deste mundo, deste deporte, non? Importantes. É mala sorte, porque xa de negro, xa como... De negro, non? Ahora puxeronlles colorines. Bien, millor. Despois, cando te vas facendo maior e ves o fútbol e di, aí está el trío arbitral. E ti sempre imaginache un trío. Pero cando ves a aqueles tres homes, diste, desapúntame deso. E despois a mí o que máis me fastidiaba era o de que teñan que botar o partido todo co pito na boca. Pero eso xa é o de... Eso é o de menos. Desde aquí un aplauso para os árbitros, sempre lle berramos. Sempre... A verdad
A verdad, xa para rematar, xa que imos super... A verdad, que xa para rematar hai que estar desagradecidos, por exemplo, o árbitro, o equipo arbitral, o colectivo de árbitros realmente únenos no fútbol. É como a Guardia Civil. Son iguales. De cerca non lle dir nada, pero cando estar lonxe, chamarlle de todo. Pero ti Volvo despois. falas moito de pitos Sí. e non falas de pelotas ou de balóns. Pero eso se queres tomamos algo despois e falamos o que queiras. Non. Eu vou falar, pero de balóns oficiais. Agora? Sí. Quédome contigo. Porque temos unha primicia, esta noite vaise presentar o balón oficial co que os equipos van xogar as competicións federativas a partir da temporada que ven, a 16-17. Pareceme moi ben. Neste vídeo van nos explicar todos os detalles. Cada fin de semana se xogan en Galicia milleiros de partidos. En cada campo de fútbol, 22 xogadores, 3 árbitros, 2 porterías. Sempre a mesma estampa, só diferenciada por unha cousa: o balón. Todo o noso mundo xira en torno a un balón. Un balón que debería ser igual para todos, sen importar onde se xogue. A Xunta Directiva da Federación Galega de Fútbol, atendendo a amplia demanda dos clubs, seguindo as suxerencias da Real Federación Española de Fútbol e o camiño iniciado por moitas outras federacións territoriais, decidiu que todos os partidos albergados pola nosa federación se disputen cun mesmo balón. Deste modo, todas as categorías do fútbol galego estarán xa á altura da primeira, segunda B e terceira división, onde todos os encontros se xogan co mesmo balón. Facéndose eco de todo isto, a Federación Galega puxo en marcha un proceso guiado por 2 obxectivos: máxima calidade ou menor prezo. Para elo, convocamos un proceso aberto, público e transparente para a presentación de ofertas por parte daquelas empresas interesadas en converterse na suministradora do balón oficial da Federación Galega de Fútbol, atraendo á convocatoria as principais marcas internacionais, nacionais e galegas. Analizadas todas as propostas presentadas, a Federación Galega de Fútbol decidiu que o balón oficial do fútbol galego sexa o Nike Team Premier FIFA Ball. Un balón coas máximas prestacións a un prezo moi asequible para os clubs, que ven avaliado polo sello de calidade FIFA e que, ademais, será distribuído aos clubs con todas as comodidades e facilidades. Federación Galega de Fútbol. Unidos polo fútbol galego. Polo balón, tamén. No vídeo vese ben, pero aquí o temos físicamente. Aí está, trouxémolo. Aquí están os 2 balóns oficiais e obrigatorios que se farán, cos que se xogarán a partir desta temporada 2016-2017. A verdade é que cando eu xogaba tamén os balóns que eran como aí se metían sen urnas, non nos deixaban nin tocar. Entón acabouse eso daquel mi casa que había que sacalo a punteirazos, que non salía da poza. Ahora con isto xoga calquera. Eu cando xogaba había un mi casa, coñeces? Un balón. Non, eu vexote con saca camiseta, digo, solo che Había faltaba un balón que solo salía da poza dándolle ca punta, ca punteira. É o que se chama punteirolo. Moi ben. Pois Algo nada, máis? Voume xa? continuar Voume xa? Xa acabei? Nos continuamos cos premios, pero te agardamos un poquinho máis tarde. Solo querías que quedara para enseñar as pelotas e nada máis. Bien, bueno. Que te Hasta logo, gracias. Boas noites. Imos agora coas mencións especiais. Na categoría de patrocinador, a mención especial é para a Banca Corporación Bancaria. Distinción pola súa continua colaboración co fútbol galego, con patrocinios a clubs e tamén a Federación Galega de Fútbol respaldando de maneira decisiva o Galicia-Venezuela. Recolle o director comercial Gabriel González Eiroa e fai entrega ao presidente Rafael Louzán Aval e Xoán Galán
director do programa Galicia en Goles. Na categoría de medio de comunicación, o premio é pro programa En Xogo da Televisión de Galicia. Recolle Óscar Benito, presentador e director do programa, e todo o equipo. Entrega Román Rodríguez, conselleiro de Cultura e Educación da Xunta de Galicia. Acompañado o equipo do En Xogo, Roberto Prado, Carlos García Verdugo, Gustavo Varela e Luis Timiraos. A distinción é pola promoción e difusión do noso fútbol ao longo de 30 anos. Todo un logro na televisión. E que dure. Noraboa, compañeiros. Na categoría de fútbol sala, a mención especial é pro Burela Fútbol Sala Pescados Rubén. Recolle Rubén Blanco Fernández, fundador de Pescados Rubén, entrega Pablo Louro, delegado de Gadisa en Pontevedra. O Burela é un dos referentes do fútbol sala nacional, único club con 2 equipos na primeira división do fútbol sala. Realizou unha gran aposta polo fútbol sala feminino, no que destacan os éxitos importantes como os desta temporada, que foi campeón de Liga, campeón de Supercopa e subcampeón de Copa. Fai entrega ao presidente da Federación Galega, don Rafael Louzán. A mención especial a mellor afección é pro Arzúa. Recolle Víctor Gómez, presidente do club, entrega Luis Herantes Álvarez, tesoureiro da Federación. Esta distinción é por ser unha afección fiel, moi numerosa, animosa e incansable. Unha afección que levou en volandas o equipo esta temporada e que espera estar en terceira o próximo ano. Agora tamén animarán o Cerceda, que se estende a segunda B, deixa na terceira o oco que ocuparía o Arzúa. A mención especial ao xogo limpo é pro equipo infantil Antas. Recolle todo o equipo e adestrador, entrega Fernando Seoane, xogador do Club Deportivo Lugo. Aquí hai unha historia de valores deportivos. Os infantís de Antas non gañaran ningún partido do que ia de Liga. Xogaban no campo do Monterroso nun encontro de rivalidade. O marcador ia 2-1 a favor dos locais. Nese momento, un xogador cae ao chan lesionado e outro do Monterroso, crendo que fora falta e que o partido estaba parado, colle o balón coas mans dentro da súa área. O árbitro non detivera o encontro nin pitara falta, polo que decreta penalti por mans. Entón, para sorpresa de todos, o adestrador e os xogadores do Antas tomaron a decisión de errar o penalti a propósito, porque entendían que todo fora consecuencia dunha confusión e non dun lance do xogo. Deulles igual desaproveitar a oportunidade de empatar e ter opcións de acadar a primeira vitoria.
O primeiro é formarse como persoas. A mención especial, tarxeta branca Coca-Cola, é para a selección galega sub-16. Entrega María Sande, delegada de Coca-Cola, e recolle o equipo da selección. É unha distinción que concede Coca-Cola, un xesto ou acción que destaque pola súa deportividade. Pois ben, na Copa Coca-Cola, celebrada a fin de semana pasada en Torremolinos, a selección galega clasificouse para a final e xogaba contra Cataluña. Pero a tarde e a noite previas varios xogadores sentíronse indispostos debido a unha intoxicación alimentaria. 4 deles tiveron que ser trasladados ao hospital pola noite e outros víronse afectados xa a mañán seguinte. Algúns incluso xogaron a final pero moi mermados, ademais das 4 baixas seguras. Coca-Cola e a Real Federación Española de Fútbol concederon a tarxeta branca á selección galega por xogar a final a pesar de todas estas circunstancias. Non vos vallades porque tedes que recoller outro premio, a placa conmemorativa do subcampeonato da Copa Coca-Cola. A placa que o equipo non puido recoller no acto de entrega de trofeos en Torremolinos e que lle fai entrega o presidente da Federación Galega de Fútbol, Rafael Louzán. Non puideron recoller Antón porque tiveron que adiantar o seu regreso polas condicións nas que se atopaban. Non sei se o adestrador nos quere comentar un pouco eses percances. Se nos queres contar un pouco as vicisitudes que se pasan ás veces, non? En nombre de todos os que formamos parte da Selección Galega Cadete, simplemente dar as gracias donde convén dalas, aquí, diante de todo o fútbol galego, a todos os que fan posible que en Galicia haya exemplos como o Club Antas con estes rapaces e a todos os que fan posible que en todos os campos de Galicia inteira siga habendo nenos felices. Moitas gracias. Imos agora cos premios a toda unha vida. A entrega e a dedicación de moitísimas persoas que dedican prácticamente a súa vida a unha trayectoria profesional e que tamén merecen o seu recoñecemento. Nestes premios, na categoría de árbitro de fútbol, premiase a Manuel Madaleno Solla, entrega Bernardino González, presidente do Comité Técnico Galego de Árbitros de Fútbol. Manuel Magdaleno Solla leva 50 anos ininterrumpidos na organización arbitral, 20 anos como delegado do Comité de Árbitros de Pontevedra, 20 de informador arbitral e 6 anos como árbitro de terceira división. Toda unha vida dedicada ao fútbol galego. O premio Noraboa. O premio Toda unha vida, o árbitro de fútbol sala, é para Álvaro Cid Bragado. Entrega a Jacinto Artigas, presidente da Comisión Técnica de Árbitros de Fútbol Sala.
Álvaro Cid Bragado é árbitro de Primeira División de Fútbol Sala e actual director deportivo da Comisión Técnica de Árbitros de Fútbol Sala, sempre eloxiado por todo o colectivo e sempre traballando polo mellor da arbitraxe. O premio Toda unha vida dedicada ao fútbol sala é para Santiago Valladares, do Santiago Futsal. Entrega Manuel Fernández, presidente do Comité Galego de Adestradores. Santi Valladares é unha referencia para os adestradores galegos de fútbol sala. Foi xogador internacional coa selección española. Fidelidade a un proxecto, leva 12 anos no mesmo club, Santiago Futsal, desde a 2004-2005. Humildade, traballo, constancia e compromiso son as señas de identidade deste padronés. Toda unha vida dedicada ao fútbol feminino é o que leva Aurora Feros Rei, do Lavadores. Entrega Gabriel González, director da Rede Comercial da Banca. Aurora Feros leva desde os 14 anos metida no fútbol e aí segue como adestradora do Lavadores feminino, precursora no fútbol feminino galego, foi campioa de España e colgou as botas pasando os 40. Na categoría de adestrador, o premio Toda unha vida é para Julio Díaz Sánchez. Entrega a Manuel Mosquera, director da Escola Galega de Adestradores. Julio Díaz é un dos adestradores máis recoñecidos en Galicia, coñece como ninguén o noso fútbol, dirixiu o Lalín, o Lugo, Pontevedra ou o Negreira, entre outros. Formador de formadores, profesor de táctica da Escola Galega de Adestradores nas últimas décadas, formando a centros de adestradores de fútbol, algúns deles que agora mesmo están no máis alto do fútbol mundial, como Unai Emery. E na categoría de Toda unha vida como xogador, o premio é para Jesús Rodríguez Muiños, Carolo. Entrega Borja Ubiña, exxogador do RAC Club Celta de Vigo. Carolo, incombustible, xogou e marcou goles en todas as categorías do fútbol galego. Comezou sendo un rapaz alá por Extramundi e esta temporada aínda xogou con 50 anos no Razamón de Ourense. A Federación Galega non quere esquecerse tampouco dos directivos, dos que traballan moitas veces de forma anónima, pero que tamén levan toda a vida adicada á súa paixón ao fútbol galego. Por iso, hai tamén mencións e premios para algúns deles. O primeiro, Amancio Peláez Álvarez, do Club Deportivo Ciudad. Entrega Diego Batalla, secretario xeral. Amancio Peláez, toda unha vida de anonimato traballando no Deportivo Ciudad,
traballando por e pro fútbol base, unha desas persoas imprescindibles en cada club. O premio de Amancio pola delegación da Coruña e pola de Ferrol. O premio é para Juan Varela Torrente. Entrega Manuel Mesa, delegado da Federación Galega de Fútbol en Ferrol. Juan Varela leva ligado ao fútbol desde 1968, cun gran peso e influencia no fútbol de Ferrolterra. Foi directivo do Racing de Ferrol, Inferniño, Arsenal e Libunca, para ser nomeado despois delegado da Federación Galega de Fútbol en Ferrol de 1993 ao 2000. A partir de aí, segue colaborando na delegación, aportando a súa gran experiencia e coñecementos. Na delegación de Lugo destacamos e premiamos a Manuel Díaz Souto, Neno, do Comercial. Entrega Carlos Méndez, vicepresidente da Federación Galega de Fútbol en Lugo. Neno é presidente da Sociedade Ximnástica Comercial de Lugo desde 1970. Alma mater do club, o que lle dedicou toda unha vida. Tamén foi árbitro e tamén presidente do Comité de Fútbol Infantil Lucense, ademais do Comité de Fútbol Afeccionado Galego. Pola delegación de Santiago, o premio é para José Manuel Teira, do Cruído. Entrega Manuel Castiñeiras, delegado da Federación Galega de Fútbol en Santiago. José Manuel Teira, en 1978, ante a falta de instalacións, puxo en marcha a construción dun campo de fútbol na localidade, superando moitas dificultades. E despois preocupouse de todas as tarefas para que os demais puidesen xogar. Organizaba o todo para que houbese fútbol, ideou o escudo e creou a asociación deportiva e conseguiu facer equipo incluído ata chegar a ter unha estructura de club con categorías base. O premio na delegación de Ourense é para Secundino Basalo Alonso, da Asociación de Veciños Arranxar. Entrega Raúl Rois, delegado da Federación Galega en Ourense. Secundino Basalo, presidente do Club da Asociación de Veciños Arranxar, dende a súa fundación, levando xa case medio século á fronte do club, sempre con modestia, sen recibir nada a cambio, máis que a satisfacción de ver xogar o fútbol os rapaces do populoso barrio da Carballeira. Pola delegación de Vigo, o premio é para Raimundo Sendino Ortega, do Colegio Hogar San Roque. Entrega Enrique González, delegado da Federación Galega de Fútbol en Vigo. Raimundo é unha persoa crucial na traxectoria do Colexio Hogar San Roque de Vigo, sempre traballando a prol do fútbol base, sacando un sinfín de xogadores que despois alimentaron a outros equipos de Vigo. Home recoñecido e admirado no fútbol vigués.
último, o premio pola delegación de Pontevedra é para José Fernández Salgueiro, Xexo, do Vilalonga. Entrega Jaime Otero, delegado da Federación Galega de Fútbol en Pontevedra. José Fernández Salgueiro, decir Vilalonga e decir Xexo, é prácticamente o mesmo. Leva toda unha vida dedicada ao club da súa localidade, realizando todas as facetas e aparecendo con forza especialmente nos momentos máis difíciles. O Vilalonga é un fillo máis para Xexo. Moitísimas grazas, enhoraboa a todos eles, porque sen eles moito do fútbol galego, moito das institucións que hoxe forman parte desta estructura deste deporte non sería posible. Toda unha vida, toda unha traxectoria adicada ao noso fútbol. E imos ir finalizando xa. Non sei se o meu compañeiro Touriñán quere comentar algo para pechar ou xa lle damos a palabra. Non, estamos vendo canto descontamos. Estamos no tempo engadido. É o tempo de desconto. Porque como están os colexiados, xa lle tempo de dixe. desconto porque se nos fixo cortos a todos, se nos corta a gala, entón estábamos discutindo canto descontamos. Porque xa non é só que haxa 3 árbitros, agora hai 5. 6. Na Eurocopa 6, non? 6. Cantos árbitros hai? 6? 8. E cobran todos. Antes había 3. Bueno, cando eu xogaba no colegio había un que non quería. Despois 3. Despois un cuarto árbitro. Porque a veces dá un tirón a alguén ou eso. E agora 8. Un ao lado de cada portería. Sí ou non? Sí ou non? Sí? Estou facendo tempo, como ao final, cando un se tira que vai ganando, non sabes? Pois estou facendo o mismo. Estamos aquí discutindo varias cousas. Que tal, todo ben? Gustou vos? Autoridades, todo correcto? Está todo Rafael, Román, todo correcto? Todo do vosso gusto? Pois xa veredes os pinchos agora, Todo produto das Rías Baixas, me parece. Centola, trouxernos de Vilalonga, que son os que máis celebran. Vede. Os de Vilalonga que teñen bo material. Ganastes todo hoxe, a recarallo. Vai a festaza, hoxe vai haber unha festa en Vilalonga. Estará a xente entrando nas casas, estades todos aquí. Non, hai que ter cuidado con este tipo de actos, porque cando se desplaza todo o pueblo, hai que deixar sempre alguén pendiente. Era isto era o que estábamos esperando, que nos introduzcan el órgano. Ainda que quede feo é así, como vedes este aparato, ainda que sou de xente do fútbol, é un aparato de música. Ten teclas que fan música e ten unha cruz, como a da quiniela, 1, cruz, 2. Sabedes, non? É por facer algo de tempo, porque a verdade é que a min dixeronme, subes ali un momentiño mentras montan os da Panorama, e dixen, entrarán co tráiler de Q, levantan o chisme e poñense a tocar, pero a verdade é que o que estamos esperando é unha cousa que merece a pena esperar, porque seguramente é como unha repetición. Podo adiantar algo? Pois non podo adiantar, é sorpresa, non? Eso está nas vosas más. Eu podo facer o que me manden. Eu se queredes canto calquer cousa, pero pódese adiantar o que vai pasar? Non. Porque é como hai xente que xa o viviu. Eu estuve en Riazor e xa o vivín e pareceu unha das cousas máis bonitas e impresionantes que vivín dentro dun campo de fútbol.
No, con calma, que tampouco é... Cando ti me digas eu paro. Que xa estou parando, porque eu son como os camioneros, cobro por kilómetros. Vos ides cantar algo, chicas? Nada, nin os coros, nin nada. Loreto, dime ti. Non, eu estou hasta mañán, Se eu estou cómodo aquí, teño sitio. Ele está máis apretados, pero eu... Hasta é un bo sitio, porque recórdame estas barandillas as dos campos de antes. Isto agora está, agora que tedes campos novos, isto está, hai que quitar todo porque pode romper unha perna. Nos campos de antes, eu son de ali da beira do campo do Carral, Carral ainda sigue tendo as barandillas, agora teñenlle publicidade. E entonces, se vas así a rastreira, cando lle entras ao carrilero, que o carrilero que xoga na banda non é o que é de carril, vale? O carrilero é o que xoga na banda, entrabas e se fallabas, se non lle pegabas ao tipo, rompía a perna contra a valla. E aparte son as vallas de seguridade antes, porque estos saltas tranquilamente, non son vallas de contención, non? Isto, había, en algunha época, había señoras que co paraguas chegaban ao medio centro, Sí, é verdade, é verdade. Non, eu ainda non acabei. Cando acabe xa te aviso. Veña, cando queira, Loreto. Ahora sí, que despídome xa. Despídome. E sabes que tamén temos moita xente nesta banda de aquí. Detrás da pantalla. Os que estades detrás da pantalla, que nos vedes por aí, un saludo. Que estades aí ao fondo. Agradecemoslle moito. Hai xente aí aínda. Estades aí detrás. Agradecemoslle que seguiran tamén esta gala a través da pantalla. Diti que os daqui pagaron 30 euros e os de atrás 15, tampouco non... Bueno, eso, boas noites, moitas gracias. Noraboa aos premiados, e noraboa aos que van ser premiados todos estes anos. Pois despois destas palabras con tanto sentido de humor do noso amigo Touriñán, imos a pechar cos discursos das autoridades e damoslle a palabra ao conselleiro de Cultura e Educación da Xunta de Galicia, Román Rodríguez. Moi boas tardes, xa noites a todos os que estades en esta gala do fútbol. A verdad que se ve que o mundo do fútbol está moi vivo, e non só está moi vivo, senón que une a diferentes xeracións. Aquí hai nenos moi novos, nenos que están na escola, nenos que están aprendendo valores, convivencia, educación, e tamén xente pois con máis anos que teñen dedicado toda unha vida a unha tarefa nobre, fundamentalmente no deporte base, pois axudar aos máis nenos a traballar en equipo e axudar tamén aos máis nenos a ser solidarios cos seus compañeiros e a desenvolver pois unha actividade nobre como é un deporte. Por iso doulle os parabéns aos organizadores deste evento, desta gran festa do fútbol galego, nominalmente ao presidente da Federación de Fútbol, a Rafael Louzán, e tamén lle dou os parabéns, por suposto, a todos os premiados, aínda cos máis ruidosos, e os máis animosos son os de Viladonga. Tamén un gran aplauso para eles, pero un gran aplauso, eu quería darlle pois os parabéns e pedir un gran aplauso para todos e para cada un dos premiados desta gran gala do deporte galego. Bueno, é unha gran honra para min pois ser o encargado de clausurar no nome do Goberno galego pois este evento antes de dar a palabra ao presidente da Federación e facelo no nome do presidente da Xunta de don Alberto Núñez Feijóo, que me dixo persoalmente que sentía non estar en este acto, pero entenderedes que pois que nos adicamos á vida política estes son días moi movidos, pero me insisteu persoalmente en que vos transmitise pois un agarimoso saúdo a todos os presentes. Esta é unha gran gala,
é unha gala do deporte galego, unha gala do fútbol galego, e é, sin dúbida, pois o noso deporte rei. Todos os fines de semana, máis de 1.500 equipos, moitas persoas, pois desenvolven unha actividade deportiva, con todo o que implica, dende os equipos máis modestos, os equipos alevíns, infantís, cadetes, de veteranos, ata os equipos que están, pois decidido de algún xeito, pois na élite do deporte a nivel nacional, todos son importantes no mundo do fútbol. E o importante no mundo do fútbol é o sentimento de familia, o sentimento dunha grande familia que vai dende os máis cativos, os seus entrenadores, os que coidan os campos, os concelleiros que todos os días teñen que preocuparse de que os campos estean ben tamén, os árbitros, xa se falou aquí dos árbitros, os patrocinadores de todos os equipos, os federativos, os xogadores, as familias dos xogadores. E a mí me gustaría facer pois un paréntesis moi singular vencellado ás familias dos xogadores máis cativos. Moitos nenos e nenas xogan ao fútbol, entrenan ao fútbol fora das escolas, e iso é gracias a que as familias se preocupan por levados aos campos de entrenamiento, moitas veces cando sería moito máis fácil pois estar na casa, a veces pasando frío, chovendo, moitas veces podedes, pero as familias se sacrifican por levar aos seus fillos a entrenar, a ter unha convivencia, a ter unha educación, a traballar tamén no que son a transmisión de valores educativos. Algúns os vimos aquí. Vimos un exemplo dun valor importantísimo para a sociedade e para a vida das persoas, como é o ser honrado, como é recoñecer que cando alguén se equivoca non podemos aproveitarnos desa equivocación. E o exemplo que nos deron estos mozos de Antas, non? Estos nenos de Antas, creo que é un valor importantísimo, que non só se aprende na escola, senón que se aprende na vida. E o que aprenderon estos chavales, e creo que o seu entrenador así tamén o merece, é un exemplo do que se debe facer. Ter ética e ter tamén solidaridade compañeiros que desenvolven unha tarefa. Tamén vimos algo moi importante. Vimos moitas mulleres. A veces se pensa que o fútbol é un deporte masculino, e o é, pero tamén é un deporte cada vez máis feminino. Temos en Compostela, en Santiago, un exemplo, e en Galicia, un exemplo moi notable, unha das mellores xogadoras da historia do fútbol femenino, coñecida por todos, Vero Boquete, un exemplo tamén de superación, e un exemplo pois tamén de esforzo e de traballo. E o deporte, o fútbol, é moito máis que unha competición, é moito máis que un exercicio físico moi necesario para ter un desenvolvemento das persoas, ten tamén moita importancia e ten moito que ver coa educación, moito que ver coa educación. O deporte, o fútbol, é un ocio saudable que ten unha repercusión no benestar dos nenos e das persoas, na saúde, e transmite uns valores, só dixemos, transmite unha cultura do esforzo fundamental, unha cultura do esforzo, unha constancia, unha tenacidade, o traballo en equipo, espírito de loita e formación en valores. Creo que iso é moi importante, altruismo, deportividade, en definitiva, o deporte e o fútbol é un valor fundamental para todas as persoas. Eu só quero rematar pois felicitando a Federación, nomeadamente ao seu presidente, ao resto dos directivos que todos os días posibilitades que o voso traballo, que esta gran familia do fútbol galego poida organizarse, pero sobre todo darlle os parabéns a todos os galardoados, porque son o exemplo, dende moi neniños ata moi maiores, de que o fútbol galego está moi vivo. Larga vida ao fútbol e larga vida a todos os premiados.
Imos pechar xa coas verbas do presidente da Federación Galega de Fútbol, don Rafael Louzán, lembrándonos a todos os premiados que haberá unha foto de familia para os nosos compañeiros gráficos ao remate. Bueno, moi boas noites. Moitas gracias a todas e a todos. Non vai haber un discurso. O primeiro que teño que facer e que estaba preocupado toda esta noite é polas persoas que están á miña espalda. Creo que para elas se merecen o mellor aplauso desta noite para os que están aquí. Para eles, o noso reconocimiento. A miña brevedade, porque son as 11, evidentemente, da noite, levamos 2 horas e, polo tanto, creo que moitos teñen que desplazarse a moitos puntos de Galicia e seguramente pois son horas como non de ir acabando. Pero, en todo caso, de maneira moi breve, permitídeme que non me olvide dunha cuestión importante. O primeiro, que esta gala é organizada pola Federación Galega de Fútbol e tamén polo programa Galicia en Goles da Radio Galega. A eles, a Xoán Galán e a todo ese equipo magnífico de colaboradores que percorren a través da súa voz todos os campos de Galicia, tamén lles quero dar esta noite aquí un fuerte aplauso de todos vós. Eles, como digo, esa radio pública de Galicia, os que a fan posible, unidos coa Federación Galega, como estamos unidos polo fútbol galego, é a maneira de premiar esta noite aquí a todos os que de alguma maneira durante esta temporada 2015-2016 foron os que alcanzaron o éxito, pero o éxito non é só deles, o éxito é de todos e cada un dos que participan. Por iso, eu quero agradecer a todos eles, a todos os que de alguma maneira fan grande o fútbol galego. As cifras que a veces non se recordan son moi importantes. 150.000 aficionados cada fin de semana en Galicia siguen o fútbol galego en directo. 70.000 licencias de futbolistas temos en Galicia que practican este deporte. E 30.000 directivos e técnicos que son un pilar fundamental para este deporte, tamén, eso sí, traballan non só o fin de semana, sino traballan toda a semana. Polo tanto, o 10% da población de Galicia está implicada no mundo do fútbol. Iso é realmente importante. E quero tamén, para todos eles, pero especialmente para estes últimos que vou mencionar agora, o noso reconocimiento. O decía, e quero agradecerlle tamén a José Touriñán a súa extraordinaria actuación aquí e participación en este evento, igual que a de Loreto, que foi a que presentou todo este acto, pero hai alguén que para que o fútbol sea fútbol de verdad son imprescindibles e a veces non son tratados como realmente se merecen, porque sin eles non hai fútbol. Os árbitros de Galicia, o noso reconocimiento e o noso aplauso. Árbitros de fútbol e de fútbol sala. Polo tanto, esta gran familia que compoñemos, como digo todos, directivos, entrenadores, árbitros e xogadores, a vós, a todos os que estades esta noite aquí, gracias de corazón. Gracias, como non, empezando de arriba abaixo, ao Real Club Deportivo da Coruña, ao seu presidente Atino Fernández, que está esta noite aquí. Gracias tamén ao Real Club Deportivo, neste caso ao Real Club Celta, que non pode estar aquí o seu presidente, pero que está unha figura das que todos recordamos e recordaremos sempre, que é Borja Ubiña. Gracias, como non, tamén ao presidente do Club Deportivo Lugo, Atino Saqués, que está hoxe con nós pola extraordinaria campaña tamén que leva facendo. Gracias, como non, a todos os equipos, que sería largo de recordar porque son moitos, espero que este ano sean máis, da segunda división B do fútbol español e que son galegos. Desearlle tamén moita sorte a ese equipo que todavía falta por poder alcanzar esa cuota de participar a próxima temporada na segunda división B, que é o Cerceda, que ao mesmo tempo favorecería a ese outro gran equipo galego do centro de Galicia que é o Arzúa. Ojalá teñan a posibilidade de ascender
neste caso, a terceira división e a segunda división B do fútbol español. Gracias, como non, aos equipos de ámbito nacional do fútbol sala, que tamén participan e xa recolleron o premio aquí esta noite. E decirvos a todas e a todos que esta federación vai a seguir, evidentemente, traballando con dous obxectivos: unidos todos polo fútbol galego e construindo, ademais, unha nova federación. Cos seguintes retos, que son para todos vós, non pensar que son só para os traballadores, senón que son para todos vós. Vamos a poñer en marcha, en este caso, xa estamos poñendo en marcha a apertura e a disposición e a leal colaboración con todos os clubs de Galicia. Máis transparencia en toda Galicia, sobre todo desde a propia federación, e tamén maior grado de colaboración e de proximidade a todos e cada un dos que formades parte da familia dos clubs de Galicia. E, como non, puxemos en marcha un reto que alguén podía pensar, e serán capaces de facelo? Pois sí, fomos capaces coa vosa axuda. Volveu a Irmandiña e volveu a Selección Galega de Fútbol en colaboración, ademais, teño que dicir unha vez máis, co Real Club Deportivo da Coruña, que nos deixaron Riazor para que 18.000 galegos e galegas disfrutaran con ese partido de Galicia e Venezuela, que non foi fácil, e aí está, e temos unha gran selección galega de fútbol. Teñen os de Vigo un novo campo federativo, que é o campo de Colla, que está xa á súa disposición. E teño, como non, a outra gran cidade de Galicia, a Coruña. Temos en construción 2 campos en San Pedro de Visma que estarán á disposición dos clubs da cidade de Coruña que tanto necesita. Por lo tanto, a partir do 30 de xuño estarán rematados os 2 campos de erva sintética de San Pedro de Visma en Coruña. E, como non, hoxe tamén acabamos de firmar a adquisición, porque sei que hai moitos da familia do fútbol de Vigo, árbitros e federativos e clubs da zona sur de Galicia, que hoxe se acaba de comprar, adquirir un novo emplazamento frente, neste caso, ao Estadio de Balaídos, para ter a nova sede, neste caso do fútbol de Vigo e de toda a súa área, que estarán ali os árbitros e a delegación da Federación Galega de Fútbol en Vigo. Agradecerlle tamén, neste caso, a presencia aquí do concelleiro e, por suposto, agradecerlle ao alcalde de Santiago, porque xa chegamos a un acordo tamén para que Santiago teña unha nova sede da Federación Galega de Fútbol. Será donde estaba antes a Secretaría Xeral para o Deporte. E me acaba de confirmar o concelleiro que mañán se aproba na Xunta de Goberno do Concello de Compostela que un convenio para firmar para a cesión da antigua Secretaría Xeral para o Deporte, neste caso, que pasará a ser a sede tamén da Delegación de Santiago da Federación Galega de Fútbol. Tamén temos unha nova sede que está en marcha en Lugo. Tamén temos unha nova sede que está en marcha en Ourense, no Estadio do Couto. E tamén vamos a ter unha nova sede para os árbitros en Pontevedra. Polo tanto, estamos, como podedes comprobar, a construir unha nova federación que non ten ningún objetivo de ter ningún tipo de lujo. O único é dar servicio a todos os clubs de Galicia en cada unha das 7 delegacións que temos en todo o territorio galego. Por iso, queremos seguir traballando. E queremos seguir traballando con vós nun acto como este, entrañable, donde poidamos premiarvos a todos e, de alguna maneira, agradecervos o traballo de toda unha temporada. A temporada remata e empeza a seguinte. E, polo tanto, desearvos a todos moitísima suerte. Moitas gracias, unha vez máis, por vir desde tantos rincóns de Galicia a estar aquí con nós. Gracias de verdad, de corazón, porque encher este escenario, encher este auditorio con máis de 1000 personas esta noite aquí, quere dicir, como decía o conselleiro de Cultura, a quen agradezco moito, e a todos os patrocinadores a súa presencia, que o fútbol galego está máis vivo que nunca. Por iso, que gane sempre Galicia no fútbol e tamén, como non, que gane España. Moitas gracias e hasta sempre. E imos pechar co himno galego interpretado por Rosa Cedrón.
que din as altas copas de escuro arume arpado, co seu ben compasado, monótono fungar do teu verdor cinguido de benignos astros, con fin dos verdes castros e valeroso chan. Non des esquecemento da inxuria rudo encono e desperta do teu sono, fogar de Breogán. Os doces xenerosos a nosa voz entenden e con arroubo atenden o noso rocoso, mais os ignorantes e férridos e duros, imbéciles escuros, non nos entenden, non. Os tempos son chegados dos fardos das cidades, que as vosas vaguedades cumprido fin terán. Mas onde quer xigante a nosa voz pregou, a redención da boga na zon de Breogán, na zon de Breogán, de Breogán, na zon de Breogán, de Breogán. Muchísimas gracias, de verdad. Fermosísima e emotiva a interpretación do himno galego. Finalizamos xa simplemente pedindo por favor a todos os premiados que se acheguen para facer a foto de familia e convidándoos a todos a tomar un viño galego. Grazas a todos por asistir. Federación Galega de Fútbol. Unidos polo fútbol galego.